de agosto, que se estaba mellor na playa a unha presentación, bueno, que quedo agradecido pola súa existencia. Ben, o libro que nos trae aquí é un libro que se pode considerar inédito porque a temática que trata nunca foi publicada que sucederon os feitos. Cando hai cerca de 40 anos empecé a investigar sobre a represión e a guerra civil, me encontrei de que todos os personajes que recuperaba, os nombres e apellidos, profesións e o que lle aconteceu, todos estaban mortos porque os que ganaron a guerra mataron. Non había outra clase de individuos. Todos eran os represaliados. Miles de represaliados aquí en Galicia. Alrededor de 5.000 están plenamente identificados. Hai moitos cadáveres nas cunetas que non se coñece a identidade, con lo cual o número de mortos podría ascender os 5.000 que comentei antes. Ben, durante anos, estes 40 anos, fui traballando con documentos nos que estaban refletidos os nomes dos que quedaron nas cunetas ou nos fetos pelotóns de fusilamento nas distintas zonas de Galicia, pero aquí no caso de Adormideras e o Campo da Rata. Fomos recuperando individuos, nomes, pero nunca recuperamos aos personaxes que os habían matado, que os habían represaliado. Nos casos en donde que foran xuzgados por consejos de guerra, polos militares nos seus consejos de guerra, figuraban os nomes dos que formaban o tribunal, o sea, os que sentenciaban a morte tiñan nomes e apellidos que aparecían nos documentos que nós investigamos. Despois había outra clase de represión, que era a represión da Garda Civil. A Garda Civil utilizou moito naquele entonces o que era a Lei de Fugas. A Lei de Fugas era unha lei vigente naquele entonces que se huían os que estaban fuxían, os que estaban detidos, pois a Guerra Civil podía matalos pola espalda. Cando escapaban, podía matalos. E así sucedió. Pero non sucedió dunha forma normal, en casos raros de que pudiesen escapar, sino que provocaban eles a Lei de Fugas sin a xente fuxir deles. Despois, había outra clase de represaliados, que eran os que quedaban nas cunetas despois de ser pasado polas armas por unos grupos incontrolados que eran os que podían formar xente da falanxe. Pero nunca pudemos saber os nomes dos falanxistas que participaron tanto nos paseos como no apoio á Garda Civil para facer os menesteres de controlar os que eran republicanos, de controlar o orden nos povos e nas cidades.
Ben, a intención nosa foi sempre de intentar identificarnos, pero non podíamos facer uso da historia oral. A historia oral é unha forma de reconstruir a historia, pero é unha forma de non poder demostrar de que o que un afirma que sea verídico. O sea, que podemos axudarnos con ela, pero temos que ter un soporte documental para que nos indique ou relacione ca historia oral. Pero tampouco hai unha historia oral que hoxe en día está prácticamente desaparecida, non? E a única forma de saber o que fixeron os falangistas, a única forma que vi eu que fixeron os falangistas foi que eles o contasen eles mesmos. Había xente falangista que de alguna forma considerou que os méritos da represión personal que eles fixeron que podía darse beneficios se o contaban, se reclamaban privilegios ou prebendas con esas informacións que eles enviaban a Madrid dicindo yo hice esto, yo hice lo otro, yo hice esto otro, para que o novo Estado, a ditadura de Francisco Franco lle fose pagando con cargos ou outras prebendas o traballo que deixaron feito nas cunetas de toda Galicia. Ben, ata hoxe, os investigadores e estudosos do golpe militar e guerra civil centrámonos en saber que foi o que lles pasou ás vítimas, pero non quixemos saber nada dos vitimarios. O certo é que sabemos moito dos asesinados, pero apenas nada dos asesinos, dos represores. E a xeración dos netos e bisnetos de hoxe en día deberían ser quen exixan coñecer as identidades dos verdugos, que soubo en moitos. E unha vez identificados, deberíamos comezar a falar das súas vidas, a entender os motivos que os conduciron cara a ser represores nunha ditadura fascista que durou 40 anos. Este libro que hoxe presentamos, Conquistas e represores, retratos e memoria histórica de falangistas galegos, editado por Laio Bento, conta unha historia que ata o de agora moi poucos contaron. O resultado do fascismo español que sempre estivo disposto a que os españois non gozasen do poder aínda que o tivesen conseguido democráticamente. En Galiza, os falangistas son os grandes esquecidos da memoria histórica. Eles foron os que executaron unha parte importante da represión física e os que fixeron sufrir os seus semellantes, xogando un papel fundamental á hora de construir o novo Estado franquista. Aínda que as intencións idealistas de moitos, dos de primeira liña, chocaran considerablemente coa realidade política galega e española de entorno. En tanto, os falangistas sumábanse a consura dos militares e forzas da orden público para axudarlles a executar o golpe de Estado e a represión física dos oponentes políticos ou sindicais.
De todos é sabido que os escuadróns falanxistas e os individuos integrados en patrullas da Garda Civil desencadearon o terror e a morte na retagarda galega. Unhas víctimas dos chamados paseos que foron asesinados cando estaban detidos e baixo a custodia das novas autoridades golpistas en centros de detención improvisados creados nos primeiros días da sublevación militar. E a pesar de que moitos permaneceron no anonimato, a maioría dos que apertaron o gatillo torturaron os centros de detención ou levaron a cabo toda sorte de atropelos, extorsións, torturas ou violacións. Nalgúns casos podemos identificalos e sinalados aínda que nunca houvese ocasión de exixirles que renderse contas polos seus actos, en moitos casos, como decimos, criminais. A represión física dos franquistas apoyouse en tres partes. Dos militares e os seus consellos de guerra. Na Guerra Civil ou nos falanxistas. E son estes últimos de quen sempre se falou como represores e practicantes de axustes de contas, pero ninguén se preocupou de identificalos, de impoñerles nomes e apelidos. A faciana, en definitiva. Foron estes, a través dos anos, os máis premiados pola ditadura, polo seu apoio, primeiro, e polo seu sustento do réxime franquista despois. Primeiro foi sumarse a conxura, desestabilizar o réxime democrático da Segunda República cos seus altercados coas xuventudes socialistas, as que provocaban e oriñarse a sublevación militar, encargarse da limpeza, pacificación e control da retagada, como foi o caso de Galicia. Preferentemente, actuando como auxiliares ou complementarios da Guerra Civil, pero tamén en ocasións por patrullas independientes ou incontroladas. Perdón, polo paso. Historiográficamente, é insuficiente o traballo desenvolvido ata o de agora polos estudosos do golpe de Estado militar e da represión subsiguente, pois aínda hoxe seguen quedando fora do relato os verdugos, os autores ou coautores dos asesinatos executados a marxen de sentencias en procesos militares. En estas páxinas do libro aparecen unhas máis breves e outras máis extensas recensións biográficas de individuos cuyos nomes non figuraron nos numerosos estudos e investigacións que se fixeron dado a serie provocada polo grave golpe de Estado e dos militares tolerados en julio de 1936 e a subsiguiente guerra civil, unha guerra que os vencedores utilizaron como corte de beneficios, conformando despois entre todos unha clase social franquista que perdurou e ainda perdura no tempo máis dos 40 anos de réxime totalitario. Nos primeiros intres, a participación conxunta de falanxistas, Garda Civil e milicianos foi un feito. E a participación civil na represión
percibíose de maneira moi nítida. De feito, os membros da Falange de feito, os membros da Falange foron como números da Garda Civil a disposición para determinadas cuestións e misións. Durante eses primeiros tempos da Guerra Civil, os falanxistas que participaron de forma activa na Comisión Perentista do Exército, o principal responsable da iniciativa e da execución desta política de asesinatos en masa preferiu do posible utilizar os falanxistas para os a complexidade da falanxe da matanza foi decisiva. Neste servicio cooperará a propia calle especial en Falange, ordenada ao tenente coronel da Garda Civil e delegado de Orden Pública da provincia da Coruña, Florentino González Vallés, onde funcionou un tribunal invisible que determinou a quen se debía eliminar físicamente sen pasar por un concello de guerra. Os componentes dos tribunales castrenses, formalmente nomeados pola autoridade do general xefe da 8ª División Orgánica con sede na Coruña, teñen nomes e apelidos e aparecen refletidos nas actas das sentenzas que emitiron, asinaron e despois executaron como consecuencia das cales se crearon uns pelotóns de fusilamiento profesionalizados pola práctica diaria en Punta Herminia e outros enclaves xeográficos galegos, en os que a sangre dos mortos, republicanos e escandistas, tinquillo de vermello ou verde amarelado dunha erva pisada por la intolerancia e a intransigencia fascista. O mesmo sucedeu cos membros da Garda Civil que protagonizaron as execucións extralegais de presos, justificadas nos seus atestados coa moi recorrida aplicada e utilizada lei de fugas, como foi o caso do irmán pequeno dos da Lexivia, Jaurés García García, no campo da Rata, aquí na Coruña, dunha clara e determinante actuación dentro das chamadas cloacas do novo Estado, en as que transitaron moi cómodamente e sin freo legal, moral ou ético algún para eliminar o que naquel entón chamaban ratas de sumidoiro. Os seus nomes, como non, tamén aparecen e figuran na documentación sinalada nos atestados. Por exemplo, o caso Mariano e os gardas civis Amador de Mena, e Dionisio Maestre no caso do paseo do Campo da Rata. Pero, aínda hoxe en día, en plena e avanzada democracia, non é posible estudalos. A Garda Civil non facilita aos investigadores o acceso a documentos históricos. Sen dúbida, foron un galdón de falanxistas os que se encargaron do traballo máis sucio,
converténdose as milicias da Falanxe nun corpo parapolicial que asumiu a salvaguarda da orden pública, entre outras tarefas represivas, do que chamaron limpeza, pacificación e control da retagarda, sinónimo de represión física, de paseos, de torturas, de violacións, de agresións, de extorsións económicas, detencións arbitrarias, desterros. Neste texto, pois, golpistas e represores non vimos atopar vítimas, pero sí victimarios, aqueles que fixeron o traballo sucio da represión extrajudicial, tanto por parte de falanxistas que contribuíron a soster a engranaxe represiva, circulando máis aló das fronteiras da lei cunha violencia absurda e terrible, tal e como fixeron os caballeros de La Coruña ao mando do tenente coronel da Garda Civil Benito de Haro, que dirixiu operacións paramilitares de limpieza, pacificación e control, que tamén significaba morte, con individuos falanxistas de primeira ou segunda liña, ou da checa da Rúa Fonseca, ou da do cuartel da Guardia Civil na Rúa Médico Rodríguez, as dúas da Coruña. Fálase moito das checas de Madrid, pero tamén aquí en Galicia tamén hubo checas. Tras cada lápida dos falanxistas hoxe falecidos e cuxos nomes aparecen nas páxinas deste libro, ademais dun epitafio, tamén existe unha historia e un objetivo común da lei de memoria democrática de hai máis de 2 anos atrás. Foi fomentar, promover e garantir na ciudadanía o coñecemento da historia democrática española e a loita polos valores e libertades, aínda que os silencios na nosa sociedade sempre pesaron como moedas de plata. Os falanxistas estiveron na conxura cos militares sublevados e tamén nas represalias e o terror, pintando os represaliados como terroristas, delincuentes e peligrosos. E nas páxinas do libro refletimos un colaje de personaxes, ambientes, situacións, individuos que rexeitaron calquera forma de compasión e mostraron indiferencia ante a dor allea. E foron, sen dúbida, moitos máis dos que aparecen, pero ata aquí chegamos con golpistas e represores. Un texto que esconde un terrible trama con fíos que lazan todos. Nestas páxinas atoparemos, pois, a moitos falanxistas, pero non a todos os que foron. Foron moitos máis dos que están, pero así atoparán unha boa mostra. Por exemplo, o falanxista vigués Juan Barba Ruiz, que participou na retagarda viguesa en operacións de limpeza, pacificación e control, tanto en Vigo como en Lavadores e os seus arredores. Nos primeiros momentos, Juan Barba executou bárbaros atropelos no citado Lavadores, segundo trascende dos seus escritos. Concello natal, entón, recoñecido como máis difícil non só da provincia, senón de toda Galicia. Se o primeiro día eu non detivese a varios compañeiros de carreira, di nun escrito que enviou aos dirigentes da Falanxe en Madrid, que algúns foron fusilados, precisamente os irmáns Bilbatúa, socialistas, entre outros. Outros expulsados, outros expedientados e sancionados. Non me gañaría o odio de todos que agora me alcuman de mal compañeiro
por cumplir un deber de patria, doloroso pero necesario naqueles momentos. Se cando había miles de fuxivos en lavadores e era un gran perigo a loita e ninguén atrevíase a organizar aquilo, eu non me tivese encargado da organización e non percorrese os montes nin fixese a limpeza que se fixo, non me gañaría os odios e a inimizade que me gañei. Neste libro falamos tamén de Daniel Buillas Olavarrieta, de Vilagarcía, un home que destacou na chamada limpieza, pacificación e control da retagarda galega, colaborando coa Garda Civil en numerosas saídas nocturnas, provocando tamén en 1942 un grave problema curioso co abogado Luís Bous Dabreiro. E mentres toda España sufría o racionamento e media a fame, as autoridades falanxistas de Pontevedra viaxaban en coches oficiais a Portugal para encher as súas propias despensas. O vigués José Antonio Outrán e Flores de Losada, que reclamaba privilexios ao réximen confesando que prestou servizos que non debe enumerar na solicitude. O forte compromiso falanxista de Antonio Rosón Pérez, o presidente da pre-autonomía galega e primeiro presidente do Parlamento Autonómico de Galicia. Coa sublevación militar, Antonio Rosón Pérez proclamou que endecerá o estado de guerra na súa condición de alférez de complemento do exército español e máximo dirixente da organización de falanxe comarcal, pacificando a comarca, organizando destacamentos na liña fronteriza con Asturias, sendo o único en todo o partido judicial, según dixo el mismo, que fixo fronte á organización marxista. Tamén estivo moi preocupado de que entre os documentos falanxistas daquela época figurasen as órdenes e os partes de determinadas execucións que ao comezo da sublevación militar houberon de realizarse coa ausencia do caso xa coñecido. Antonio Rosón Pérez foi, por tanto, un dos falanxistas máis implicados na pacificación, control e limpeza do distrito de Cervantes, BCDA, e o que isto significou. Segundo el mesmo confesou por escrito para facer valer o seu currículum represor. O falanxista de Pontedeume, Nicolás Pardo Armas. Nicolás Pardo, retornado da emigración en Cuba, foi un verdugo e delator que sempre atendeu os seus propios intereses. Un vitimario que buscou todas as posibilidades para enriquecerse impunemente por calquer método e non importaba cal. El integrou e mandou unha banda de milicianos que actuaron pola súa conta e baixo as súas órdenes na zona de Pontedeume. Os falanxistas coruñeses José Luis Mariño Cea, Armando e Martín Casteleiro Varela, Juan e Antonio Canalejo Castell, Federico Albillo Pan, Manuel Amor Canosa, Carlos Boado de la Parte, Raúl Bo Franco, José Durán Martínez, Carlos Folla Fernández, Francisco y José Fuentes Otero, Francisco Jiménez de Llano, José Laciana González, Sergio Peñamaría de Llano, José Pérez Ardá, Luis Ponce González, Antonio Enrique y José y Rafael Salgado Torres, Guillermo del Valle Cordieres, José María Velasco Calvo, Chemari,
Arcadio Vilela Gárate, Germán Álvarez de Sotomayor e Castro, Antonio Dans Lorenzo, Gonzalo do Campo Mendía, Arturo Franco Señarís, José María Guerra Asoreira, Miguel Martínez Romero, Antonio Naya Beira, Miguel de los Santos Reyero Fijón, e así, moitos máis, moitos máis. No libro teñen a todos estes individuos que seguramente se sonarán e teñen a historia que eles mismo contaron. Non a historia que contaron outros, a que contaron eles mesmos. Moitas gracias pola asistencia. Unha consulta. Penso que donde están los documentos son los archivos familiares, que no fechan directamente a familia. Eso no esperando de los netos de esos defensores, pues un poco para pagar un queda para un trabajo de científico de tiene que se dar algún caso, inclusive alguna pilla, Son moi pesimistas en esa. ahí está toda la documentación porque había un particular de los directores de la familia, y algún familiar era contra. Sí, no, pero eu son moi pesimista en ese aspecto, porque encontrar os documentos que encontrei tuveron a debilidade de deixar esos documentos, pero a debilidade foi por culpa de que intentaron obterche réditos ao que eles podían confesar, non? Pero son moi pesimista en que aparezcan documentos nas familias, porque ese caso de Antonio Rosón, de que digamos, nunhos muebles vellos de cociña que estaban na casa de un que ele acusaba de un marxista Becerra, que era un enemigo dele, pero non é que fose marxista, sino que ele o acusaba de marxista, de que en aquelas muebles de cociña estaban os documentos que se habían originado no momento de pasear a xente. O sea, que eles recibiron orden ou firmaron órdenes para pasear a tal persona, para a tal persona, a tal persona. E tiñan esos documentos guardados. E ele o que criticaba de que estuvesen nunha casa dun marxista, que non era marxista, guardados ali porque debían estar nun lugar máis seguro. O sea, sabemos de que hai documentos, en determinados casos, de xente que habían represaliado e aparecían as órdenes de represalia. ¿No? Pero son moi pesimistas. Esto, Galicia, la transición solamente para la persona que quiera ir a seguir de los detalles, que llega allí a la lectura de muchos ríos, que era precisamente el diputado electo, no consigue precisamente aquella figura del directo comunitario. Hicieron sacar de datos que hicieron a un representante de la época de la República, por lo tanto, para él, un impacto que no partiría, que no retomaban la democracia. Aquí, precisamente, la Italia fue, desde el punto de vista de cambiar a este Rosón principal, habiendo un diputado en Buenos Aires, que ocurrió a la ley clásica. Entonces, aquí, o consenso se va a seguir en el interior, precisamente se había en Benca, estaba un diputado republicano, ocultaron a gente. Sí, pero vamos a ver, aí unha cuestión. Como foi, digamos, a transición? A transición foi renovar
renovar unha democracia, renovar unha democracia, abrir unha democracia co que había do franquismo. Ahí está un problema que sabe muy bien, que quizás ya Pablo Giovanni, entre otros, que tenía precisamente el organismo exterior, o el gobierno, que era auténtico. Ese grupo de Galacia, ocultó que había un diputado, que había febrero, para ser ocultaron que sabemos como a memoria en Galicia, hoxe solemos nacer de Nova. En Genova realmente non ten ni idea do que pasou, que se olvidou da Constitución ahora. Non se podía facer de outra forma tal como se fixo a transición. Ramón Piñeiro, xa comentamos antes, fora. Ramón Piñeiro é un dos que dicen de que Antonio Rosón que fora boa persona, que non había feito nada, que eran, como eran amigos, parece ser que eran amigos, que el, amigos ademais da zona, da mesma zona, que non había feito nada. Os documentos desminten completamente o que dice Piñeiro, pero Piñeiro ten unha ascendencia moi, despois de tantos anos sigue tendo por Galaxia unha ascendencia moi importante sobre a xeración dos galeguistas, non? Os cataláns firmaron, pero cierto maravilla, creo que la cosa vivíamos ayer, que para ellos realmente la República continuaba la legalidad republicana a la democracia. Ese es un tema, pero todo está siempre entero, non vai interesante. La obra reciente, pero que hemos estudiado y lo interesante de tu libro es ver, como dice el diccionario, siempre lo que has estudiado, el principio, la rústica, los guerrilleros, pero lo otro, así es para mí es muy difícil el estudio y aquello como un poco de que no salía tampoco mucho a la luz. Sí, no, vamos a ver. No, la intención de no salir, o sea, el no salir, hay que también ponerle culpa al miedo. Seguramente. Miedo porque los que hemos trabajado durante estos años, nosotros recogíamos los datos de los falangistas, pero no los volcábamos a las publicaciones que no los... Porque teníamos miedo, porque no teníamos un soporte para defendernos en caso de una denuncia. Porque nos teníamos que ver en la memoria oral, en la historia oral. Y eso no es soporte alguno para defendernos. No da soporte legal para ello. Claro. ¿Por qué yo hice este libro? ¿Por qué escribí este libro? Porque encontré en Alcalá de Henares, en el archivo de la administración, encontré documentos en donde los falangistas firmaban y argumentaban la instancia donde querían enviarla, a Madrid, para decirle a los dirigentes falangistas de Madrid que aquí había gente de que se había involucrado mucho en la represión y que estaban esperando su recompensa, ¿no? Y eso que fue una debilidad quizá de muchos de ellos, porque esos documentos quedaron. Y eso es lo que el libro no lo escribo yo, lo escriben ellos. En el caso de la primera opción, que por la historia por la visión de Lugo, por la zona de la y todo eso sí que se conocía el caso. Y de ahí yendo de padres a hijos y comentando, pero claro, son comentarios
familiares, Sí, esos cuentos exactamente, cuentos un poco de la especial que calladamente te van diciendo, bueno, esto no es lo que sí, parece, y aquí hubo una gran reflexión. Y el Lugo siempre vimos un hombre como un hombre que tuvo bastante que ver, evidentemente, la reflexión de la sí. arquitectura también, que la hora de generar y compartir. Y ambicioso, y era un hombre muy ambicioso. Sí, Llegó a donde llegó porque fue muy ambicioso, porque que no, en fin, yo creo que no se cita de la zona de Córdoba, de Viveira, que después de la guerra civil, no, después de la guerra, lo fusilaron guerrilleros, y eso lo que pasa, además, una cosa también cruenta, por otro lado, pero él, en cambio, en Córdoba era, bueno, pues era estupendo, todo el mundo hablaba maravillas, pero pues había en la zona de Monforte, era un pueblo, bueno, sí, pero la zona de Monforte con la mucha represión. unas actuaciones que llevó a que al final una cosa terrible, pero debido por algo, no fue algo gratuito, sino desgraciadamente por lo que había ocurrido en esta zona. Algunos actuaban no en su propia zona, sino En zonas, en otros concellos o ayuntamientos, para sí, sí, utilizaron, digamos, varias formas de asustar a la gente y que no se supiese los autores, ¿no? De todas maneras, algo que me contaba la forma Sí, lo cual es una gran labor porque no es totalmente lo mismo, pero otro es como historia del pueblo, historias que no tienen sustento para poder participar, es lo malo. sí, esto pienso de que abre puertas porque ahora se debía perder el miedo a decir determinados nombres que hasta ahora no se podían decir. No es que no se pudiese, sino que no se quería decir por miedo a exoticarse. También hay que temas con estos nombres, las ciudades gallegas. Hace poco el hospital más importante también fue Bueno, aquí en La Coruña se presentó al ayuntamiento un informe de calles que están aparte del libro que son falangistas. Puede ser falangista, pero si no tiene las manos manchadas, pues no pasa nada, ¿no? Pero falangistas con mucha implicación, otros que fueron fiscales, actuaron de fiscales y para actuar de fiscales pidieron penas de muerte y era su función, ¿no? Pero era una función represora. Pues eso están en placas en las calles. Ese informe lo hicimos nos pidió el ayuntamiento a tres historiadores hacer un informe, se lo hicimos, van 3 años y aún no hizo nada. Están obligados es demandar a Concello, por obligación. Pero Debe ser una demanda que por el parlamentario porque se demanda a Concello realmente por la ley de memoria histórica tiene que sabemos todo eso. Mira, sabemos todo eso, pero no nos queremos implicar. Nos piden datos, nos piden certificación, nos piden tal, presentárnoslas, e despois eles son os que teñen que tramitarlas e aprobarlo. Pero ¿qué pasa? Aquí metido abiertamente.
decir, moitos dos nomes, evidentemente, na familia, e logo o profesor pegou outras persoas que non foron dentro do universidade, non sei tanto que se decidiu que cambiar o nome, porque había un alto cargo no concello, unha persona cultora de más, Sí, pero entón non se quere mucha gran familia, porque hai un arquitecto, hai unha no, persoa aquí no caso, eu penso, sí, non ten nada que ver, cada un é culpable por si mismo. De todas formas, eu creo que pesa máis os votos, pesa máis os votos. Unhas decisións de quitarlle unha calle a María de la Maza, ou quitarlle unha calle a Alfonso Molina, ou quitarlle esos personaxes que independientemente de que no seu momento tuvesen algunha implicación coa represión, como María de la Maza, a represión que fixo foi de que ele era director do Banco Pastor e expulsou do Banco Pastor, despediu do Banco Pastor a determinados empleados que tiñan unha línea, digamos, republicana ou socialista, esos os depurou. En línea, digamos, co que facía o Estado, ¿no? O franquismo. Ou que Alfonso Molina, que fose represaliado, non lle encontramos nada malo que fixese ele, pero sí que o nombraron para Cámara da Propiedade da Coruña. En esa Cámara de Propiedade fixeron tamén unha represión dos empleados, o sea que tamén estuvo na represión. Non é unha cousa moi importante, pero está tamén en eso. Se implicou na represión do franquismo. Bueno, que son personajes que dan un pouco de reparo quitarle unha calle, porque a xente non vai a entender eso. A xente non entende. Non entende que a represión que fixeron perjudicou a moitos individuos que naquel momento tuveron que pasar moi mal. Moi mal. En los expedientes de la Guardia Civil y de la Policía, sabemos que los expedientes que estaban aquí los marcharon por Madrid. Sí. Yo me interesó visitar aquí, a lo que le interesó, pues también siempre su resultado de tratada, me mandaron para Madrid. Pero nunca hay otra historia. Pero realmente, los informes, los expedientes de la Guardia Civil y de la Policía, non hai documentación que acredite supoño que podían encontrar tamén nombres de fascistas, los fascistas que iban por a declarar ese tipo de acción. Non é ese tipo de institución realmente necesario. Para a túa información, se podo decir de que a documentación da policía que marchou de aquí, que a levaron para Madrid, me ofreceron a mí. Non, o sea, non me ofreceron sino que me ofreceron acudir a Madrid á Dirección General de Seguridade para estudiar ese tipo de documentación da policía. Eu fui a Madrid e estuve traballando con esa documentación. Hasta me ofreceron a documentación originada polo 10 de marzo en Ferrol. Polos problemas de Ferrol de que morreron os obreros, me ofreceron en Madrid que se quería traballar eu con eso. Eu, como me dediquei a represión da guerra civil e eso, non rechacei ese aquí. Pero da Guardia Civil eu pedí varios documentos. E ao principio me facilitaron documentos. Pero cando viron de que un dos documentos era unha folla de servicios dun tenente da Garda Civil que foi o que preparou a cousa para que condenasen a Pepe Miñóns a fusilamento, cando eu puxen a folla de servicios no libro que publiquei sobre Pepe Miñóns, despois
cando seguín pedindo documentación, non me enviaron máis. Se terminou de enviar a documentación. Acaba de salir la ley de investigar. Sí. Bueno, veremos adelante proyecto todavía de ley para ser ratificada. Entonces, no es de proyecto. No, pero se da la circunstancia además que esa documentación de la Guardia Civil no está en la documentación de secretos oficiales. Es documentación normal y corriente que la Guardia Civil pues no la entrega. ¿Qué pasa? Que podía presentarme una demanda, pero ya tenemos, o sea, ya, con lo que tuvimos, ya pudimos demostrar lo que había pasado. Ahí tiene que aparecer muy conocido los piquetes, ahí tiene que haber... No, los piquetes no me aparecen. Los piquetes, porque los piquetes son dos consellos de guerra. E hai un ata de fusilamento. E aparece nada máis que a firma do médico que certifica que están mortos os fusilados e despois de 2 falangistas testigos. Non somos, non é o pelotón de fusilamento, pero sí, pero eso non aparece en ningún sitio. No paseo do Campo da Rata, cando matan a un dos irmáns da Lexivia e ao secretario particular do gobernador, Leoncildo Taboada, e a un libreiro da calle ali de frente a San Nicolás, a un libreiro dali que pasean os tres, o da Lexivia, o secretario particular do gobernador e o libreiro. Aparecen os nomes dos 4 guardias civiles que participaron deso, pero non hai falangistas. Eso hai os falangistas cando van ca Guerra Civil non aparecen en nada. Participan, pero non aparecen en nada. Son auxiliares, e que os auxiliares non debían ter entidade suficiente como para figurar no grupo que levaba a mano. Yo quería darte gracias por hablarla porque la documentación pone en valor todos los conocimientos que fue socialista al ser de la mi generación, incluso anterior, pues no conoce. Yo quería preguntarle cómo ve actualmente cómo es la dinámica en los colegios, la asignatura de historia, de aspectos que acontecen non faltamos, porque quizá podería ser falar do que foi con palabras claras, en vez de seguir usando moitos neologismos, porque para mí tampouco realmente foi unha nova política. En moitos documentos e documentacións que se fan estranxeiro para aclarar todo o protocolo comunitario. Entón, cando dicimos de usar estes neologismos, tenemos que tratar de contar as cosas como realmente. La pregunta es cómo ven a la enseñanza, la historia, la historia actualmente. No ano 91, cando salí o libro sobre Pepe Millóns, que foi o primeiro libro en donde se refleja un consello de guerra en España, non na Coruña, en Galicia, o primer consejo de guerra que saiu publicado en España foi o de Pepe Millóns. Despois foi o de Concellas e esas cousas. E cada vez que salía un libro deses, eu oí, sempre me decían, isto tiñan que darlo na escuela, isto tiñan que darlo na escuela. Bueno, pasaron 40 anos e na escuela non entrou ningún libro. E que,
non teño esperanzas porque a sociedade é moi indolente. Digamos que non se compromete. O sea, non quere saber cousas que pasaron hai 60, 90 anos. Non, eu falo polos 40 anos que levo traballando neste. E nunca encontrei personas que se comprometesen no, ali no teu libro está moi ben e tal. Non me vale, non. Debía lerse nas escuelas e tal. Claro. Para que as novas xeracións teñan contacto Claro. con os produtos É esencial para a democracia, pero hai moitos intereses para que isto non se sepa. Eso non se dice, eso non se habla, eso, eu levo oído desde sempre. Cando fun a entrevistar a personaxes falanxistas, neste caso, que aparecen entrevistadas no libro de Pepe Miñóns, me decían, oh no, eso no se dice, eso, no vengas a avivar las llamas, no. Eso de sempre, con lo cual a sociedade hoxe non está comprometida con nada, non está comprometida nin con democracia, nin con outra cousa. É así de triste. O sacrificio de tanta xente non valió absolutamente para nada. Para formar a sociedade actual, nada, absolutamente nada. Penso que é moi optimista. Que? Moi optimista isto. Sí, Eso es algo significativo, precisamente, de estas clases políticas, un rebote que se nos pasa. Exactamente. Eso está claro. Una pregunta muy interesante del vecino, pero hay que decir que una de verdad, hubo gente de vecinos que conozco que se preocupó, realmente contó la historia vecino, un poco. Como o problema é o de ser. A xente que está confundida vai a culpa non se prohíben ser historias e outras cousas, non se prohíben. Pode facer se quere. Non sei, non era para o lineamento. É un problema de responsabilidade de cada un, porque non está prohibido. No tranquilo, os recordo, os compañeros explicaban a historia así. Se explicaban pero incluyéndose a un cliente pero ahora Pueden hacerlo, pero muchos alumnos no les interesa. A veces no se saben de periodismo. Entonces, Bueno, lo que está todo todo la transición. Y hay algunos que esa transición ya que la hacemos, la transición le explica lo que está pasando ahora y la política que está diciendo. Y además es esto de son culturas, que no es una cosa nada revolucionaria. En cambio, y en cambio los sitios no tienen interés. Entendieron la transición, las personas de la máster dedicando a la transición española. Y en un otro. Y ahí sí que he comido, cuando lo hago aquí, no soy alguna alumna, no de la área de decía, no estoy preparado para hacer un poquito y no lo hago aquí. Soy una gente que interesa, pero son pocos. Pocos, los menos. Los menos. Es la realidad. Sí, no. Bueno, pues dejamos la cosa.